Aprobados os orzamentos de Ribeira para o 2018 cos votos en contra do PSOE, BNG e os concelleiros do Grupo Mixto. As contas ascenden a 22,8 millóns de euros. Cun capítulo de inversións que supera os 4 millóns de euros e no que se inician importantes programas como Plan de Transporte Público, accións de dinamización juvenil e accións deportivas, aumentando o gasto en servizos sociais, destacando o aumento dun 30% a inversión en gastos de dependencia, incluindo importantes subvencións a entidades locais, o orzamento de Ribeira non logrou nesta ocasión a aprobación de todos os grupos da oposición. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, comezou a súa intervención no pleno lembrando que o pasado ano se aprobaron os presupostos cun só voto en contra, agardando unha votación similar nestes, e afirmou que non aprobalos afectaría, ademais de a subida de salarios para os funcionarios, as achegas a clubs deportivos, a Cofradía da Dorna, entre outros. Non aprobar os presupostos significaría non dar contido aos 40.000 euros que hai a maiores para todos os clubs deportivos. Recorden que o ano pasado empezamos en 80.000, tuvemos un incremento de 40.000 que agora habría que incorporar aos presupostos. Por lo tanto, os clubs deportivos están esperando dúas cousas. Por unha parte, que aprobemos o remanente para cobrar o que quedou pendiente do ano pasado, e por outra, que podamos seguir dándolle pois estos 40.000 euros a maiores. Pero o mesmo supoño que estarán esperando toda a Cofradía Real e Ilustre Cofradía da Dorna, os 30.000 euros que se lle van a dar para a festa da Dorna. E volvo a repetir, non sendo así, pois que se vayan apretando hasta que podamos entre todos chegar a un acordo diferente ao que hoxe habría se non aprobamos estes presupuestos. E o mesmo poderíamos decir das axudas a maior, das axudas a pensionistas, as asociacións culturais e sobre todo todas aquelas que temos directamente a asociacións como Renacer, AMA, Amicos, Acreva e Faivén. Iniciativa Progresista de Ribeira, a única formación que apoiou os orzamentos, destacou que se tratan duns presupostos consensuados que recollen demandas de todos os grupos en beneficio dos veciños. Rosa García, voceira desta formación, destacou a merma de ingresos pola congelación e baixada de tasas e impostos en beneficio dos cidadáns e tamén o aumento da partida para servizos sociais. Uns presupostos que apoian porque neles priman as persoas, afirmou. Nos comprometimos sempre cos veciños e o que lle marcamos a eles o dixemos é que por encima das siglas estaban os intereses das persoas e que nós o que queríamos era ser capaces de conseguir, foran moitas ou poucas, grandes ou pequenas, melloras ou axudas que conseguira mellorar a calidade de vida para eles. Se isto non conseguimos, pois IPDR non ten moito sentido que este na representación deste Concello, porque a nosa ambición política é a política municipal. Para a Ciudadanos os orzamentos chegan tarde. José Cardalda apuntou de que observa deficiencias nas contas, malia isto considerou positivo o incremento de orzamento na área social e importante a rebaixa dos cretos, porén decidiu absterse. Estamos de acordo co incremento da dotación orzamentaria referida ao gasto na área social no seu conxunto e na axuda no fogar e dependencia en particular. Consideramos importante a rebaixa nos custos financeiros referidos aos préstamos que o Concello mantén vivos coas distintas entidades e instamos ao Concello a que continúe nesta vía de negociación bancaria en prol de seguir nesta dinámica en próximos exercicios. 3. Consideramos o aumento do investimento como unha medida beneficiosa que esperamos redundará en mellores obras e benestar dos cidadáns. Ademais disto, tamén vemos correcto que se destine o exceso de ingreso corrente a esta necesidade. O voceiro do PSOE, José Manuel Vilas, explicou que non lle deu tempo a mirar os presupostos e que ademais se presentaron tarde. Destacou que o carácter inversor se basa en aportacións de outras administracións e criticou varios gastos que recolle o orzamento. Para os socialistas, o alcalde estáse a apartar da oposición tomando decisións unilaterais. De un tempo a esta parte, vostede está a marcar liñas. Vostede toma decisións sin contar co visto bo da oposición. O cambio significativo desde as obras do Malecón, por poñer un punto de inflexión sin información puntual do proxecto e con modificacións da obra sobre a marcha sin consulta alguna a portavoces ou grupos. E vense percibindo na desconvocatoria de participación dos grupos políticos en decisións tomadas por motu propio,
e ou comunicación de eventos interesados. Xa sei que me vai a dicir que estamos pensando nas vindeiras eleccións, pero nada máis lesos da realidade. O alcalde afirmou que non incumpriu trámites. Manuel Ruiz tamén destacou no relativo á creación de emprego o retraso coa ampliación do polígono, afirmando que o que a Xunta dixo cumpreuno, pero que a Xunta informou que ali houbo incendios e non pode obrarse ata que pasen 30 anos, polo que se está agardando un cambio de lei. O polígono industrial, o que eu dixen compleuse, é dicir, a información da Xunta. Eu non teño a culpa de que a Xunta pois me diga que ali hubo incendios e que pola lei de montes que en 30 anos non se pode facer nada ali. Que estou facendo? Bueno, pois logrei algo que é difícil na administración, reunir a todos os técnicos que informaban deste proxecto, tanto de medio ambiente, como de urbanismo, como de montes. Entonces, o que é máis previsible é que podamos aprobar no próximo pleno, ou senón nun pleno extraordinario, a aprobación inicial dese polígono. En canto ao BNG, Xosé Antón Vázquez destacou que en Galicia o pasado ano se rexistrou un récord de contratos novos, temporais e precarios, que afectan sobre todo ás mulleres, polo que solicitou orientar os orzamentos a mellorar esta situación para os ribeirenses. Tamén aproveitou para dicirlle a IPDR que os dous concelleiros se acoplaban ao Partido Popular, o que provocou a resposta da progresista. No mes de maio, e entregar o documento definitivo en xuño, non é darnos participación aos grupos, señor alcalde, que formamos parte da Corporación Municipal. Non se tiveron reunións previas de traballo, nin se consensuaron investimentos, nin prioridades. Cando menos, co grupo que eu encabezo, mala que moitas das nosas demandas veñen directamente de peticións veciñais. O BNG non tivo participación algunha neste orzamento. Vostedes saberán por que queren excluir a segunda forza política de Ribeira. Non quixera lembrarles que vostedes teñen 8 concelleiros, máis 2 que están acoplados, que parecen incondicionais. Señor Covas, non lle vou dicir o significado de acoplar, pero voulle dicir. Non riáis, non riáis. Pero, vou a dicir a falta de respeto que manifiestas un pleno tras outro contra un grupo independiente. Eso sí que vos lo digo. Desde logo IPDR non admite unha folla de ruta nin do BNG, nin do PP, nin de Ciudadanos, nin do PSOE, nin de nadie. Pero vou utilizar a vosa palabra para dicirvos por que IPDR aproba estes presupuestos. Mira, IPDR se acopla ás familias que, por desgracia, teñen un dependiente na súa casa. Porque toda a axuda que se lle poda prestar é pouca. IPDR se acopla a los amigos de la ilustre y real cofradía da Dorna, porque se non se aproban os presupostos non van a cobrar a subvención. Hai algúns que son dorneiros con pedigrí, pero outros nos acoplamos para que podan cobrar a subvención. IPDR se acopla aos clubs de fútbol, porque consideramos que o deporte é necesario para os rapaces, porque queremos que deben de practicarse un deporte, aunque haxe moitos máis, como mellor nos gustan máis, pero hai unhas subvencións. Clubs deportivos, perdón. IPDR se acopla ás comisións de festas para que teñan unha axuda. O alcalde afirmou que a realidade é que os ingresos son respetando acordos plenarios, igual que os gastos, e achacou a postura de PSOE e BNG á proximidade das eleccións. E a única realidade que hai aquí é que eu lle demostrei que prácticamente os ingresos, que é o que despois nos dá para poder gastar, son todos respetando os acordos plenarios. E os gastos prácticamente todos. Outra cousa é que se quera desmarcar. Eu tamén xa o dixen que o iban a facer. Veñen unhas eleccións aí, e como van a estar con estos chicos del PP? E además que estos del PP sean dialogantes e los llamen para todo e teña xuntas de portavoces cada 2 por 3. Por favor, un do PP que sea capaz de gobernar en minoría. Eso é imposible. Vámoslo a deixar mal. O alcalde aquí nos toma o pelo a todo o mundo e el fai o que quer. Vostedes saben absolutamente que iso é falso, que os chamo e lle digo todo. A concelleira popular Herminia Pouso destacou que os orzamentos cumplen coa estabilidade orzamentaria, co índice de endebedamento do 49,6% e ascenden a 22 millóns de euros. Unhas contas realistas e serias, con liñas que necesitan todos os grupos, xa que están en situación de minoría. Temos unhas contas que son unhas contas serias, unhas contas feitas con criterios de prudencia, con criterios de realismo e que son unhas contas que
suficientes para atender a demanda dos servicios públicos que temos en funcionamento e incluso en funcionamento servicios novos, incrementar servicios que se veñen prestando. Ben, se falaba aquí desa liña que ten comenzado en anos anteriores, desa liña de políticas a executar. Unhas liñas que non son exclusivas do partido que ostenta o goberno, sino que son unhas liñas que necesitan dos grupos que compoñen esta corporación, dos grupos de oposición, e se conta con todos para poder leválos adiante. Somos plenamente... O alcalde rematou felicitando o seu grupo que, segundo explicou, sacrificou moitas actuacións para incluir as da oposición, non encontrando explicación para o cambio de voto do PSOE e o BNG. E o meu grupo, ao cal lle tuven que dar hoxe as gracias a todos eles, e lle reitero, porque levan sacrificado moitas das cousas que lle teñen dito aos seus veciños que podíamos facer en prol de buscar un presuposto no que pudéramos entrar todos. Porque se vostedes lle preguntan á concellala de Palmeira, ou, perdón, ao concellala de Aguiño, a de Oleiros, ou tal, que obras podían ir na súa parroquia, poderían decir moitas máis ou outras diferentes. E estamos respetando o que aquí se dixo en este pleno, cando eu tan solo tería necesidade de buscar a 3 amigos e compañeiros deste viaxe. E intentei buscar a 21. Por iso eu non encontraba a explicación do cambio de voto do ano pasado porque ningún de todos ustedes en todo o que falaron me deron unha alternativa para ter máis cartos, para poder gastar o que vostedes dicen que gastemos, para poder facer o que me dicen que podemos facer. Os presupostos foron aprobados co voto de calidade do alcalde, ao lograr 10 votos a favor, 10 en contra e unha abstención.